Os novos tempos obrigan os negocios a reinventarse. As medidas hixiénicas e sanitarias son esenciais neste momento para loitar contra o COVID-19. Para adaptarse a esta situación, o servizo de autolavado Autowash de Vilalonga instalou unha máquina de ozono para desinfectar vehículos. Bueno, pues a raíz desta pandemia, pues tuvémonos que movernos e tratar de conseguir a máquina como fora, porque veíamos que os clientes que viñan a lavar nos preguntaban e nos... Entonces tuvemos que reinventarnos, buscala e ahora mismo pues a temos funcionando e os clientes a verdade que están moi convencidos e moi contentos. O seu uso é moi sinxelo e levas a cabo en tan só 6 minutos. É unha máquina moi fácil de usar, o cliente pon o coche, abre a porta, mete a mangueira aí dentro, cerra as portas e xa empeza a traballar. Bota 4 minutos botando ozono, cando pasan eses 4 minutos pasa o botón naranxa, 2 minutos coas portas abertas. Cando pasan eses 2 minutos, o cliente xa pode marchar co coche desinfectado. A empresa abriu as súas portas en novembro do ano pasado. Con tan só 4 meses aberta, xa tivo que enfrontarse á parálise provocada polo coronavirus. Aínda así, dende o negocio non dubidaron en instalar a nova máquina desinfectante, unha iniciativa que agradeceu o alcalde de Sanxenxo. Por nestes momentos que corren ter esta iniciativa de poñer en marcha un produto que é necesario, arriesgándose diñeiro privado, diñeiro do seu bolsillo, que neste momento é moi complicado, por tanto, ter esa fuerza e reinventarse, como ben dixo el, para adaptarse aos novos tempos, pois é de agradecer, non? Sanxenxo é unha mostra máis de que creceu gracias a xente emprendedora, como é o caso de Javier, ou dos seus socios que o acompañan. A empresa colabora co Concello de Sanxenxo para a desinfección dos vehículos municipais, incluídos os dos servizos de protección. A máquina elimina o 99,9% dos fungos e bacterias. Ademais, non é visible e elimina todos os malos olores do vehículo. Tan só leva 4 días instalada, pero a resposta dos clientes está sendo moi boa. Dende esta canle tamén quixemos sumarnos á desinfección dos nosos vehículos.